Como están a ver, estamos hoxe en directo en Lugo facendo este telexornal con motivo da festa do San Froilán. Miles de persoas achéganse ata Lugo para disfrutar destes festexos que aínda conservan o sabor popular e tradicional dos primeiros. San Froilán naceu en Lugo no século IX. Primeiro foi eremita. Para algúns, precursor de San Francisco de Asís. Non lle permitiron rexeitar ser bispo en León. Foi un bispo nomeado a petición do pobo, que o prezaba moito como predicador. Contan que cando San Froilán predicaba, saíanlle pombas da boca. Contan que un lobo acabou co burro que lle levaba os libros e que San Froilán logrou que o lobo camiñara con el, levándolle os libros. En Lugo consérvase unha reliquia súa, un oso dunha perna metido nun brazo de prata. A catedral só o exhibe o 5 de outubro, Día de San Froilán. Día do patrón, festa popular. O ano comeza no outono en Lugo. Meu Deus, Lugo, oh my God, Lugo. Este canadiense decía, concerto moi complicado, pero you see, never rains, sempre sola, que unha maravilla. Paraugas tantas veces, por si acaso. Pelúdez non soltaba o paraugas. É o personaxe do San Froilán. Logo de todo o ano as súas cousas, baixaba da aldea pras festas, como a tantos de toda a provincia. Enchían o mercado ao aire libre. En tempos movíanse cantidades de cartos impensables. O primeiro domingo despois do día de San Froilán é o Domingo das Mozas. O non ser laborable viña máis ca nunca a xente que non era de Lugo cidade. Pola roupa distinguíase a orixe de cada quen. Era día pras mellores galas que un podía lucir. É día tamén o Domingo das Mozas de Flores a Rosalía. Falaba Cunqueiro da festa máis fermosa do outono galego. Casetas. Emocións. Caen as follas. Levanta San Froilán.